Atopa morto un home baixo o seu vehículo nunha zona de difícil acceso en Mondoñedo, en Lugo. A súa familia botouno en falta e saíu na súa busca. Localizárono xa falecido nun terreo onde o home tiña gando. Todo indica que por algunha razón o coche que se moveu, atropelando e acabando coa súa vida. Con todo, as forzas da orde traballan para esclarecer as circunstancias do falecemento. Unha pista forestal con rodadas importantes, con tal, cos camións con eso de complicado acceso. Así que, pero bueno, encontramos cando chegamos, pois xa estaba o que era a Garda Civil e tamén os servicios sanitarios, xa confirmaron que estaba falecido. Ola, boa tarde. Comeza o Galicia Noticias deste martes 7 de xullo. Un incendio calcinou por completo unha das naves dunha explotación no Sabiñao. O lume prendeu nas pacas de erva e estendeuse provocando importantes e cuantiosos danos materiais. Din os propietarios que, por sorte, as 500 cabezas de gando que estaban noutra nave a carón do incendio resultaron ilesas. Descoñecen polo de agora as causas deste incendio. Non sei, iso sería un efecto lupa de unha chapa que, debido ás casi 40 grados de temperatura, que pudo ser o origen do incendio. É algo que barallamos, pero tampouco podemos confirmar. A policía, porque estaba a tirar pedras aos viandantes ali na zona do paseo fluvial, botolle encima deste veciño e derlle varias pedradas na cabeza. Está hospitalizado, é un señor de 65 anos. Un veciño de Santiago permanece hospitalizado tras recibir unha malleira brutal. Sucedeu cando paseaba pola contorna do río Sarela. Un individuo golpeouno varias veces cunha pedra na cabeza e feriuno de gravidade. A Policía Nacional ten aberta unha investigación. As altas temperaturas e a seca obrigan a tomar medidas no consumo de auga. O Concello de Baiona emitiu un bando no que restrinxe xa o seu uso e tamén pide colaboración cidadá. O encoro de Baíña está ao 63% da súa capacidade, cando nas mesmas datas do ano pasado ese nivel superaba o 85%. Queda prohibido regar xardíns, hortas ou zonas verdes, tanto públicas como privadas. Tampouco se poden encher ou repoñer a auga das piscinas nin lavar os coches particulares. Aunque non é un problema inmediato, porque temos evidentemente agua para estes 2 meses que nos quedan por diante do verán, pero queremos chamar a atención da poboación para decir que se non hai precipitacións en estes meses, en setembro así vamos a ter dificultades, non? A Garda Civil investiga a morte dun home na aldea de Curros en Mondoñedo. A vítima de mediana idade foi atopada debaixo do seu todoterreo pasadas as 11 da noite. Foi a chamada dun familiar a que alertaba os servizos de emerxencia. Pasaban os minutos das 11 da noite cando os servizos de emerxencia recibían a chamada dun home que botaban falta un familiar que marchara horas antes a unha parcela situada na aldea de Curros en Mondoñedo. Foi entón cando se activaron os efectivos do 061, a Garda Civil e os bombeiros de Barreiros, que non puideron facer nada por salvarlle a vida. O noso traballo foi, en canto nos deron autorización, pois sacalo debaixo do vehículo para podelo, os servicios funerarios, podelo transportar e nada máis. A vítima é un varón de mediana idade e a hipótese principal na que se traballa é que foi atropelado polo seu propio vehículo, xa que o corpo foi atopado debaixo do seu todoterreo. O operativo, ademais, foi complicado tamén pola complexidade do acceso. Son pistas forestais, afastadas das casas e polas que normalmente só pasan os propietarios das parcelas. Unha pista forestal con rodadas importantes, con tal, cos camións con eso de complicado acceso. Así que, pero bueno, encontramos cando chegamos, pois xa estaba o que era a Garda Civil e tamén os servicios sanitarios, xa confirmaron que estaba falecido a víctima. Nada, simplemente esperar a que o médico forense viñera a levantar o cadáver e puidéramos sacalo de debaixo do vehículo. Agora a investigación atópase xa en mans da Garda Civil, que investiga o que puido acontecer nun suceso que ten conmocionado Curros, onde a vítima era moi coñecida.
Un cativo de tan só 2 anos tivo que ser trasladado en estado grave ao hospital ao quedar atrapado no valado do parque da Escola Infantil do Carril. O accidente produciuse ao redor das 11:30 da mañá. O pequeno meter a cabeza entre 2 barrotes do valado do parque interior do centro. Dende o 061 solicitaron apoio de Protección Civil de Vilagarcía, pero cando chegaron xa lograran liberar o cativo, aínda que estaba inconsciente. Os servizos médicos lograron reanimalo e trasladarono ao Hospital Clínico de Santiago. E un incendio calcinou por completo unha das naves dunha explotación no Sabiñao. O lume prendeu nas pacas de erva e estendeuse provocando importantes e cuantiosos danos materiais. Din os propietarios que, por sorte, as 500 cabezas de gando que estaban noutra nave a carón do incendio resultaron ilesas. Descoñecen polo de agora as causas do incendio. A explotación de Valdemuíños leva 26 anos funcionando nesta localidade de Irexafeita, no Sabiñao. Hoxe José, un dos seus propietarios, contemplaba impotente os danos provocados onte polas lapas. Empezou a arder sobre as 4 da tarde na cima das pacas, arriba de todo. Non sei se sería un efecto lupa de unha chapa que, debido ás casi 40 grados de temperatura, que pudo ser o origen do incendio. É algo que barallamos, pero tampouco podemos confirmar. A grande cantidade de material acumulado na nave propiciou o avance das lapas, que malia os esforzos de veciños e servizos de extinción o levaron todo por diante. As altas temperaturas acadadas fixeron que finalmente o teito acabara por caer. Debido á cantidade de erva, palla, alfalfa, gasóleo, máquinas que quedaron dentro e arderon, aceite, hervidor de aceite, bueno, material todo de combustión que se sumou á gran cantidade de forraje que había, pois produciros chegou as temperaturas terribles, unhas llamas importantes. Malia a virulencia do incendio, conseguiron salvar as 500 cabezas de gando que hai apenas uns metros da nave calcinada. A suerte que foi, co fume volaba por encima do tellado, non chegou a meterse totalmente dentro, e as lapas tamén volaban por encima e, bueno, os animales, bueno, chegoulles ca temperatura e tal, pero, bueno, ao final aguantaron e non sufriron daños importantes. Os bombeiros de Chantada volveron hoxe ata a explotación para refriar a zona afectada polas lapas. Foi un incendio considerable, dunha magnitud bastante grande, e hoxe e os días próximos pois estaremos aquí enfriando que os rescoldos e o resto de material que ardeu. Durante moitos días vai haber que estar traballando aquí. Hoxe xa atendían de novo os seus animais. Confían en irse refacendo de a pouco para seguir sacando a explotación adiante. En Venezuela soben a 3.535 os falecidos tras o doble tremor de terra de hai 2 semanas. Hai 142 españois desaparecidos e na zona cero seguen traballando rescatistas de todo o mundo. Na Guaira estiveron 6 integrantes do Briegal, o Grupo de Busca e Rescate Integral de Emerxencias de Galicia. Os profesionais galegos que estiveron ali describen a magnitude do desastre e a complexidade de atopar persoas con vida baixo os cascallos dos edificios. Aínda impactados pola traxedia, o seu regreso a casa subliñan a gratitude das familias damnificadas. Eu era a primeira vez que iba a un sinistro de tal magnitude, e a cantidade de edificios e as características, e había edificios altos e demais, pois a facía que fora moi grande todo o que había que atender. Tan difícil foi que nós o único que pudemos constatar foron corpos sin vida, non conseguimos atopar ningún supervivinte. Moitas familias das que lle intentamos botar unha man, pois nos agradecían o simple feito de estar con eles, de tratar de seguir buscando. Esta mañá reflotaron o barco que afundiu onte no peirao de Ribeira. Levaba 2 anos aproximadamente sen moverse dali e por motivos que aínda se descoñecen afundiu. Nuns segundos coñecemos todos os datos en directo dende a vila do Barbanza. E, bueno, si se produxo algo de vertido, para iso colocamos as barreiras anticontaminación, utilizáronse paños absorbentes e, bueno, minimizouse un pouquiño todo ese vertido posible que houve. Entendemos que a zona está bastante ben controlada. Unha semana despois do crime dos Rosais en que un home faleceu tras ser acuitelado, a investigación segue en marcha, pero aínda non se produciu ningunha detención. A agresión mortal producírase o domingo 28, ao redor da 1 da tarde, na rúa Manuel Azaña, cando un individuo se abalanzou sobre a vítima e o acuitelou na gorxa.
Polo momento non hai un sospeitoso do crime. Hai un sospeitoso do crime, quero dicir. Un home que levaba unha gorra e máscara e ten as mans tatuadas. O móvil do crime tamén é unha incógnita. Están abertas todas as hipóteses, entre elas a do axuste de contas. Pola outra banda, na Coruña xulgan dúas mulleres, nai e filla, por presuntamente explotar sexualmente unha moza a que trouxeran de Venezuela aproveitándose da súa extrema necesidade económica. A vista viuse marcada polo momento en que a vítima sufriu un episodio de shock e foi incapaz de declarar. Citárona para mañá ás 11. Tras unha ardua investigación iniciada a raíz da denuncia da vítima, a policía soubo que no piso de Arteixo, onde residían as dúas procesadas de orixe dominicana, se exercía a prostitución e concluiu que a denunciante, a que presuntamente trouxeron de Venezuela, estaba disponible as 24 horas dos 7 días da semana no cuarto que lle tiña alugado ás acusadas, que tiña a porta pechada cun cadeado e o pasaporte retido. El candado se lo puso porque se lo pidieron, no lo puso. Yo no lo puse, lo puso ella. Porque usted no sabe si en el piso se ejercía la prostitución, en todo caso, usted no tenía conocimiento o no. Ella tenía sus amigos. Y usted entonces no obligaba a nadie a ejercer la prostitución. No, en la vida jamás. Concluyendo es que usted podría haber explotado a una chica. Yo jamás en mi vida. Y se hubiera quedado con los beneficios. A filla da anterior acusada tamén negou os feitos polos que está a ser investigada. Contou que naquelas datas, abril do 2019, ela exercía a prostitución ás veces no piso, pero que nunca obrigou nin anunciou ningunha outra muller. Usted no impuso a ninguna mujer condiciones como estar disponible 24 horas, 7 días a la semana. Tampoco cobrar directamente el servicio y entregarle una cantidad ínfima a la semana, los 100 euros semanales para su sustento. A vítima, que prestaba declaración por videoconferencia, sufriu un episodio de shock que lle impediu declarar. O tribunal citouna para este mércores ás 11 da mañá. A Fiscalía sostén que os feitos son constitutivos dun delito de trata de seres humanos e outro de explotación lucrativa de prostitución de persoa maior e solicita penas de 7 anos de cadea para unha das procesadas e 7 anos e medio para a outra. A defensa pide a libre absolución. Un veciño de Santiago permanece hospitalizado despois de recibir unha brutal malleira no paseo do río Sarela. Un individuo golpeouno cunha pedra na cabeza en repetidas ocasións e feriuno de gravidade nun ollo. A Policía Nacional investiga os feitos que teñen consternados os veciños da zona. Sucedeu na tarde do domingo, neste treito do paseo do río Sarela. Un veciño de 65 anos paseaba pola zona cando observou un home bañándose espido no río. Chamoulle a atención e este respondeu cunha violencia extrema. Porque o que fixo este elemento é coller unha pedra, segundo o que contou o afectado, esta persoa, que deronlle varios golpes na cabeza cunha pedra que botoulle encima e despois a pasar unha parella que estaba a pasar pola zona e dixo que hai un borracho tirado ali. A parella deu a voz de alarma e o agredido foi trasladado ao hospital clínico onde permanece ingresado con múltiples contusións polas pedradas na cabeza e unha ferida grave nun ollo. Segundo relatan na asociación veciñal, o agresor é coñecido na zona. Non é a primeira vez que temos problemas deste tipo, de persoas moi conflitivas, que este é unha persona xa coñecida de causar altercados na zona vella, que mora aquí na zona do monte. A Policía Nacional está a investigar os feitos. Os veciños agardan que deteñan o presunto agresor canto antes e que nada semellante volva a suceder. Claro, o que pedimos é unha postura responsable por parte da Xustiza, que non podemos aquí con persoas que son reincidentes unha e outra vez, tanto aquí nos barrios como na zona central da cidade, causando situacións deste tipo. Esta é unha persoa que non debería andar solto pola rúa. Nas últimas horas, a policía detivo un home que protagonizou un altercado na praza do Obradoiro. Non se descarta que teña relación co sucedido neste paseo fluvial de Compostela. Deteñen a Coruña o condutor dun VTC por agresión sexual a unha menor. A rapaza ia con outra xente e asentou no asento de diante. Segundo a denuncia, o condutor fíxolle tocamentos e intentou bicala. Dende a empresa Volt, a que está asociado o condutor como autónomo, confirman que están investigando este incidente.
Ben, pois neste punto imos en directo ata o Porto de Ribeira, onde este luns afundiu un barco que estaba en desuso. Xoel, lograron sacalo completamente? Contanos. Pois sí, Alberto, dende as 8 da mañá levan traballando aquí expertos dunha empresa de dragaxe precisamente para sacar a frota esta embarcación, a María Estefanía, de 16 metros de eslore. Para facelo precisamente os profesionais botaron man tanto de bombas para achicar a auga do interior como tamén a través da instalación desas bolsas de flotación para facer emerxer precisamente a embarcación. Nestes momentos os profesionais continúan traballando, realizando unha inspección ocular da mesma, do casco e xusto dese punto onde se detectou a vía de auga. Unha das posibilidades que se baralla agora é trasladalo a un varadoiro, xa que o seu estado non permitiría o seu amarre. O barco, con base no Porto Cántabro de Laredo, levaba sen actividade dende hai 2 anos. Momento en que volvía á superficie María Estefanía e momento en que se confirmaban as sospeitas. A que o barco ten un costado, está roto por un costado. Babor. O porque afundiu está por ver, levaba anos ali parado. E supuestamente algún furado fixo, moveuse algún borne e encheuse de agua, deuse un barco de pesca que se vendeu solamente para desguazar para aproveitar os GTs e un motor que tiña para facer outra embarcación. Foi preciso un dispositivo amplo. 5 buceadores, o que pide a lei, con comunicacións, cascos e suministro de superficie. E despois temos a tripulación do barco, que somos 4 personas. E polo mal estado do barco tamén un traballo minucioso. Que levantar a embarcación bastante nivelada para intentar que non dé a volta de quilla. Vamos a instalar uns globos de elevación, coa axuda do barco tamén, e intentar reflotalo hasta a altura de cubierta para meter unhas motobombas e chicalo. Despois de achicar a auga, toca decidir que facer con el. Esa maniobra que pretende o armador que non vai poder ser, porque o barco este que o reflotou ten un calado bastante grande como para poder chegar ali ao varadero e arrímalo ali, con lo cual é imposible que o acerque. En caso de que outra embarcación si pudera acercar este propio barco ao varadero, ali non temos medios suficientes como para logo poñelo en seco. Habrá que buscar un centro autorizado que poda desguazar. Será a última travesía que faga o María Estefanía. No Concello de Baiona comezan hoxe as restriccións da auga. O turismo multiplica a poboación os meses de verán e as cuantiosas chuvias do inverno non foron dabondo para manter cheo o encoro da Baíña, que está ao 60% da capacidade. Sen auga en duchas e lavapés e recomendacións de sentidiño no consumo dun ben cada vez máis escaso. Baiona comeza a temporada estival con restriccións. Temos que ser conscientes que, aínda que choveu moito, a agua pode chegar a fallar. Agora no verán aumenta moito o turismo. O que non conoceu o de antes, pois non lle importa gastar agua, porque xa viviu con ela. Pero nós non tiñamos agua, había que ir a ela ao pozo. Aunque non un problema inmediato, porque temos evidentemente agua para estes 2 meses que nos quedan por diante do verán, pero queremos chamar a atención da poboación para decir que se non hai precipitacións en estes meses, en setembro así vamos a ter dificultades, non? O Concello emitiu un bando cunha serie de medidas para un uso responsable da auga. Prohíbe o uso da rede municipal para regar xardíns, hortas e espazos exteriores públicos e privados. Tamén restrinxe o baldeo en rúas, casas e garaxes e pide control no uso doméstico da auga. Cada quen restrinxe como pode. Para aproveitala, como a todos os grifos, abrilos cando fai falta e cerralos cando non... Outra cousa nós non podemos fazer. O que hai que tomar é viño, non agua, que é moito mellor. O si non, que nos espera sin agua, non vamos a poder vivir, o sea que algo habrá que hacer. Tamén se recomenda non encher as piscinas nin abusar da auga da traída. Non enchemos a piscina nin nada. Porque xa vemos que as fontes que temos por ali que xa botan algo menos. Yo lo riego todo con o pozo. A auga da traída non a uso. Bueno, uso para servicio interior. O resto, todo rego, o pouco que teño, rego con agua do pozo que me sobra. Os veciños son conscientes do problema que hai dende anos. Tiñan que facer un embalse ali en Paredo,
que no inverno se perde moita agua, hai moita agua. Aquí o embalse é pequeno para a población que hai en verano. E o gasto de auga, as piscinas, entón hai que previr. O encoro de Baíña, que abastece Baiona, está ao 63% da capacidade, un 20% máis baixo que o ano pasado por estas datas. E, por outro lado, as altas temperaturas das últimas semanas están repercutindo en certos cultivos. É o caso do pemento de Padrón. Mercedes, contanos. Si, os produtores de pemento de Herbón falan dunha situación moi complicada polas altas temperaturas que está estragando a colleita. Vémolo neste invernadoiro en Herbón, onde moito do froito do pemento está así queimado polas altas temperaturas destes últimos días. Unha situación de escaseza que afecta ao mercado e o prezo do pemento. Unha bolsa de 400 gramos está nuns 6-7 euros, cando a estas alturas do ano pasado, valía uns 5 euros. Vivindo este ano é moi crítica porque nunca tivemos estas temperaturas tan altas tantos días seguidos, porque ten habido anos que che viña un día ou así de calor e queimábache algún pemento, iso témolo pasado. Pero que este ano é un día tras outro, as plantas están sufrindo o indecible, por dicilo, entón queima o fruto, tiralle a flor, e non temos cosecha este ano, temos a terceira parte do que deberíamos estar recoletando. Cada vez escuitamos máis falar deses espazos urbanos deseñados para as emerxencias da calor, creación que ocupan lugares propios para refrescarnos e protexernos. Teñen que estar identificados e ser accesibles, pero sabemos realmente como é un deses refuxios climáticos? En Galicia, as entidades locais xa teñen algúns en marcha e nós visitamos hoxe a Doroso. Chámannos refuxios antisufocos ou illas de defensa ante a emerxencia da calor, creadas en espazos urbanos con redes de sendeiros conectados a zonas sombreadas ou masas de auga, árbores autóctonas e corredores verdes. Pero como se fai un refuxio climático? Zona sombreada para que a xente poda descansar e protexerse ao sol. Teñen que ter normalmente fontes, acceso a auga. Normalmente os materiais soen ser moi agradables co medio ambiente. Esta parte que é un asfaltado, imos levantala e imos recuperala. Imos meter materiales permeables para que pase a auga, para que non reteñan a auga, non reteñan o calor. Sombra, eso está claro, e verde, por supuesto. Unha fonte con auga, si, a poder ser para os animales tamén. E bancos para a xente maior. Imagino que sea unha zona que está protegida ante o cambio climático. Facendo un acceso para a xente que veña a refrescarse o río, recuperamos a integración entre a vila e o río, e a contorna. Recuperamos tamén árbores locais. Trátase de que as entidades locais apliquen solucións baseadas na biodiversidade, coa identificación das áreas e facendo accesibles os refuxios climáticos. Estivemos no que se vai facer en Oroso. Aquí mismo que vedes, moita arboleda que non cuidamos nunca, arboleda e a beira do río, é onde mellor se está. Refugio climático, pois cousas para evitar o calor. A idea de todos estes proxectos é un pouco retomar as cousas propias como, non sabes, os animais, os materiais, os árbores, que é mellor que ter a carón da tua casa un sitio, un punto onde ir pasar o día, estar á sombra, estar fresco cos amigos e cos veciños. Temos a man os camiños da auga para dar paso a estas construcións urbanas que procuran o equilibrio e benestar climático, deixando medrar xardíns verticais. E atendan a isto porque estes días o Porto de Malpica ten un visitante inesperado. Un tiburón azul, tamén coñecido como quenlla ou tintoeira. Non sorprende pola especie que é coñecida na zona, senón polo tamaño. Na costa adoitan verse exemplares xuvenís, pero é que este que avistaron calcula que pode superar os 3 metros de longo. Un tiburón azul nada tranquilamente no peirao de Malpica. Gravouno David Costa 2 días seguidos a saída e a chegada do cerqueiro en que traballa. 3 metros polo menos. Os que ven agora as imaxes quedan sorprendidos, sobre todo polo tamaño do exemplar. De unhas dimensións tan grandes, sí, é moi estrano. Normalmente son animales que aparecen de medio metro ou pouco máis. Son crías que veñen ca corriente nestas temperaturas, bueno, neste tempo que a temperatura sube máis,
pois suele haber algunha. Rara vez, pero se teñen visto, pero así tan grande. É raro ver un exemplar adulto no peirao, pero en mar aberto coñecen ben as quenllas. Intenta comer o peixe que está dentro do cerco e rompe-nos a rede. Antes xa intentabas ter anzuelos ou algo con comida para que eles non foran ao aparello e tuveran noutro sitio. Ambas como ao mesmo tempo se podían coller, pois xa aproveitabas e as pescabas. Víamonos moitas veces ao ano e teñese pescado e ver aquí pescados enormes, pero ahora asómbranse porque, claro, non é habitual. Pensaron se esta que anda por Malpica podería ser unha captura accidental que liberaron, pero a acompañante que trae un peixe pequeno que nada a carón dela indica que veñen de lonxe. É un peixe que acompaña a quenllas e tartarugas, vive en augas cálidas, nos indica que este exemplar non foi capturado e que chegou ata aquí dende as augas onde se distribuía habitualmente. Di que esta especie de tiburón é mansa e que non hai que temer pola súa presenza, pero tampouco incordiala, non sexa que se defenda. Non é nerviosa, non, digamos, responde de forma instintiva á presenza de outros animais cerca dela, e, por tanto, que é un exemplar pois inofensivo. En todo caso, hai que manter precaución, non molestala, teñen a boca chea de dentes, por tanto que son animais que poden, ter algunha consecuencia. Un veciño de Nigrán vive atemorizado pola maleza que cubre a finca lindeira coa súa casa. Asegura que representa un perigo grave se se produce un incendio. Leva máis de 2 anos presentando queixas e denuncias sen éxito polo momento. A maleza rodea esta casa de Nigrán. 3 dos terreos lindeiros límpanse cada ano, pero hai un que lles preocupa aos donos da vivenda porque ninguén se fai cargo del. É unha selva, é selvático, é que eu intento que se limpie, pero non consigo, nadie me dá resposta de a propiedade, nin como teño que facer. Entonces hai 2 anos que estou intentando ir a un sitio, a outro, ir ao concello, pero non me dan resposta. O predio que queren que se limpe está entre a súa casa e a autoestrada. Invadindo xa o muro que temos aí de 3 metros, o invernadoiro, están saltando as silvas por encima. Ademais hai árbores grandes de 20 metros. Como plante lume aquí, non sei que vamos a facer. É unha selva chea de silvas, de árbores grandes. Ademais está pegada a autopista. Non quero pensar que alguén tire unha colilla por aí, ou que pase calquera cousa. E non consigo que nadie me dé unha solución. Ademais do medo aos incendios, no medio desa vexetación xa perderon varios balóns. O meu neto é un bo xogador de fútbol que vai cos amigos aquí nun campo que temos, xa van 3 ou 4 balóns, especialmente un que está firmado por non sei canto de xogadores e sempre me reclama todos os anos: abuelo, el balón. Entonces, por eso estou loitando. É unha causa tamén emocional importante para nós e para él. O Concello de Nigrán conta dende este mes cunha persoa contratada só para revisar as fincas que hai que limpar. Neste caso, o terreo está a nome dunha persoa estranxeira a que non consiguen localizar e non desbotan ter que actuar directamente na limpeza. Nos últimos días en Galicia faleceu un bañista no río Ulla e varias persoas tiveron que ser rescatadas nas praias. O Bran invita a lanzarnos á auga, pero hai que facelo con prudencia. Fixarse no estado do mar é fundamental. Os expertos lémbrannos este e outros consellos para evitar perigos. Para evitar situacións como esta, os socorristas insisten en que a prevención é a mellor aliada. Respetar as bandeiras, seguir as indicacións dos expertos e non asumir riscos innecesarios son estes sinxelos que poden evitar un rescate ou salvar unha vida. Os socorristas valoramos moito a perigosidade do mar e ter moi presentes as recomendacións que nos facemos. Nós sempre vamos a estar vigilando e facendo labores de prevención e intentar seguir as nosas recomendacións. Ten en conta que a bandeira verde e que o baño está tranquilo, podemos bañar sen ningún tipo de problema. A bandeira amarela debemos ter algunha precaución e a bandeira vermella é que está completamente prohibido o baño. Tamén convén non bañarse en zonas descoñecidas e sin vigilancia. Ademais, os socorristas lembrannos non entrar na auga de golpe despois dunha comida copiosa ou unha larga exposición ao sol.
cando comemos, ao final o estómago está traballando, vai moita sangre hacia aí, e despois nas horas de moito calor, incluso cando facemos exercicio moderado, intenso, o noso corpo está moi quente. Se nos metemos de súpeto na auga fría, pode chegar a haber un cambio de temperatura que pode hacer que podamos sofrer algunha indisposición. No caso de que aparezan correntes é importante manter a calma e desplazarse en paralelo á beira do mar ata poder sair. A maioría dos usuarios creen que a xente en xeral actúa con responsabilidade. Pues hay de todo como en todos los sitios, ¿no? Pero bueno, yo creo que la mayor parte de la gente es responsable, ¿sí? Aunque lógicamente siempre hay alguno que hace lo que no debe, pero bueno. Yo creo que somos prudentes, la verdad. No veo tampoco conductas... Llevamos aquí 3 días y veo la gente que se comporta bastante bien, la verdad. Sí que veo que hay bastante prudencia, vamos, que no se han tirado ni de rocas, ni ha ocurrido ninguna cosa, vamos. O sea, que la gente es bastante prudente. Outra das indicacións dos expertos é a de non tirarse a auga desde as rochas e, por suposto, non perder de vista os máis cativos. Isto foi todo pola nosa parte, pero agora chega o telexornal. Que pasen boa tarde, nos volvemos vernos mañá un poquinho antes das 2.